Radio Larapetas. Boa tarde, hoxe estamos aquí na Radio Larapetas en Mugardos iniciando este curso de radio escolar para os mestres deste Colexio Loyola de Mugardos. Hoxe nos acompañan aquí en torno a esta mesa de traballo Juan, que tal? Bo día. Hola, bo día. Tamén está con nos Celia. Celia, que tal? Bo día. Ou boa tarde, mellor dito, pero xa estamos pola tarde, xa comemos, xa estamos aquí de relax. E tamén está con nos Mónica. Mónica, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Hoxe queremos coñecer como traballachedes o tema do entroido, que sabemos que ten bastante pegada aquí en Mugardos, se vive con profusión todo o que ten que ver co entroido. A ver, quen comeza a contarme? O xefe de estudos, Juan, a ver, como preparachedes o entroido aquí no Colexio Loyola? Pois este ano o que fixemos foi asocialo ao proxecto co que estábamos a traballar e que xa remataramos a semana anterior, pero quixemos alongar un pouco o traballo dese proxecto que estaba relacionado coa natureza e, bueno, disfrazámonos de exploradores, xa que o nome do proxecto era Exploradores da Vida. Ajá. Así que de exploradores. Pero todos os cursos por igual? Pois tanto a educación infantil como a educación primaria, si íbamos de exploradores, e despois na ESO, pois si que ían pois dun disfraz libre, algúns cursos, pois ia todo o grupo do mesmo, por exemplo, en terceiro da ESO, que foron de coches de choque. Caramba. E bueno, atropelando a xente. Cantos rapaces rapazas tedes aquí neste colexio? Pois alrededor de 150. 150, que supoño que é unha ratio estupenda, porque si tedes ata ESO, cantos... Sí, ademais temos un ciclo formativo tamén de grau medio, e si, unha media de entre 10 e 15 nas aulas. Un luxazo, non? Sí. Celia, ti en que nivel estás? Con rapaces e rapazas de que nivel? Este ano estou con rapaces e rapazas de primeiro de primaria. Primeiro de primaria. De primaria, de 6 anos. Que son os que máis disfrutaron, supoño, que o entroido, non? Sí, xunto cos de educación infantil son os que máis aportaron e os que máis divertiron tamén. Como foi o proceso previo de preparar disfraces, todo eso? Fixéronos na casa? Fixéchedelos aquí no colexio? Como foi? Non, os disfraces fixémolos aquí no colexio, utilizamos caixas de cartón, todo de material reciclado. Bueno, eles participaron tamén na decoración deses traxes para facer as distintas partes, pero fixémolo todo aquí. Mónica, pola túa banda, en que nivel estás? Son tutora de sexto de primaria. Así que tocanoche os máis maiorciños, polo menos da primaria, non? Sí, pero viviron moito os momentos previos ao entroido, encantoulles participar en este proceso e tamén pois vivilo como o último ano desta maravillosa etapa que é primaria. Tamén, ademais de participar na elaboración de disfraces, tamén prepararon un baile, e un pouco mediante a educación artística tamén tentaron mostrar ao resto do colexio unha parte do seu proxecto. Entón, esa unión entre o que traballaron nas aulas mediante o proxecto e logo o tema do carnaval, pois gustoulles e vivirono de outra maneira. E agora unha pregunta para rematar. Hoxe estamos estrenando este taller de radio. Como vedes introducir a radio nas aulas? Tedes unha ventaxa, sempre que vos os centros educativos dime que claro, con unha clase de 30 facer isto é moi difícil porque é que hai que ir a pouco, non? A radio dá para que 5 podan interactuar, 4 ou 5 podan interactuar ao mesmo tempo e facelo nunha clase de 30 non é o mesmo que facelo nun centro de 10. Nese sentido, tedes unha ventaxa comparativa importante. Que efecto lle vedes a introducir a radio nas aulas? Pois eu creo que moi positivo, porque ademais eu creo que co tema dos proxectos que traballamos no centro, un por trimestre, pois pode axudar tamén a que dentro dos propios grupos, que adoitan ser de 3, 4 membros, pois dá moito xogo a hora de establecer e de elaborar, e que incluso que o traballo saia da aula e teña un percorrido externo ao centro, poida chegar
ás familias ou a xente que ao mellor non nos coñece e Claro. darnos a coñecer. Ten moito percorrido todo o que podes facer. Celia, a ver que se te ocurre así a bote pronto que poderíades facer cos pequeniños daqui do Loyola na radio escolar. Bueno, pois eu penso que na liña do que está comentando Xoán, pois que os rapaces poden comentar todo o traballado no proxecto e tamén unha maneira de que amosen os coñecementos adquiridos de outra forma diferente e que pode ser tamén unha actividade moi motivadora para eles. Pero fixadevos que ides traballar moito a oralidade, que é algo que se está a perder, non? Porque cada vez estamos máis enganchados aos aparellos tecnolóxicos e sobre todo rapaces, non? Que decimos que son nativos digitais, pero de falar saben moi pouquiño, de expresarse costalles bastante. Isto é algo que pode vos axudar precisamente nese sentido, de practicar a oralidade, de que teñan que se saiban desenvolver na relación con iguais, non? Que é algo fundamental na escola. Mónica, ti como ves? Xa pensaches en algo do que poderíades facer cos de sexto? Estamos en proceso, estou ainda valorando opcións, pero desde logo que será algún tema actual e que ao final este moi conectado ás súas curiosidades, temas que lles interesen, que lles chamen a atención e de paso pois sirvan para profundizar e analizar cousas que lle tocan de primeira man. Bueno, pois o tempo esgotouse por hoxe neste primeiro programa. Quero vos agradecer os tres, a Juan, a Celia e a Mónica, que hoxe estiverades con nos neste arranque de Radio Larapetas con este programa de tarde. Grazas por estar con nos e ata un próximo contacto, amigos. Voltamos en Radio Larapetas. Radio Larapetas.